Hola outra vez, señores, que tal? Moi boas noites. Iniciamos aquí unha serie de entrevistas cos cabezas de lista dos partidos galegos con representación no Congreso dos Deputados. Imolo facer provincia a provincia e partido a partido. En esta primeira quenda na provincia de Pontevedra, hoxe tocalle a vez a número 1 pola lista do Bloque Nacionalista Galego por esta provincia, Olalla Fernández Dávila. Moi boas noites. Boas noites. Nestes 10 minutos de conversa imos falar de tres temas. Imos artellar a conversación en torno a tres grandes bloques: economía, infraestructuras e políticas sociais. O primeiro deles será a economía. Eu querería saber que diagnose fai o BNG da situación económica actual e que medidas propón para cambiala, mellorala, entendemos. Sí, efectivamente, hai que dicer en primeiro lugar que fomos a única forza política que se preocupou no Congreso pola subida dos precios no último trimestre do ano pasado. E en ese sentido non somos conscientes de que existe neste momento unha recesión económica, pero a nivel internacional, que efectivamente pode ter unha repercusión, polo tanto, na nosa economía. E en esa dirección o Bloque Nacionalista Galego presenta diferentes medidas no noso programa electoral en estas eleccións do 9 de marzo, pero que están en consonancia ca política da nosa organización política na Xunta de Galiza, é dicir, a que se está a levar a traverso das consellerías da Xunta de Galiza, non? E en este sentido gustaríame poñer ou salientar un par de datos que neste momento de recesión económica, como se lle dá en chamar, son moi importantes en Galicia, porque por primeira vez os datos do paro. Estivemos sempre por diante da media do Estado español en parados e resulta que agora estamos por detrás da media do Estado. E en cambio, en crecimento económico, pois tamén se invirten os datos. Antes estábamos detrás desa media do Estado e agora, no último ano, estamos diante desa media do Estado. Eso nos, desde logo, temos claro que está en relación coa política que está a facer o Bloque Nacionalista Galego a traverso de consellerías como Industria, Desenvolvemento Rural ou Benestar e que están relacionados con a implementación e o apoio aos sectores productivos ao mesmo tempo que a políticas de benestar e que posibilitan creación de emprego. Nesa dirección é o obxectivo do BNG traballar no Congreso dos Deputados. Entendemos que calquer situación de recesión económica debe facer que as administracións, os gobernos, implementen os sectores productivos para implementar a economía, crear emprego e benestar. E nos entendemos, ao contrario do que entenden outros grupos políticos que falan de reducir impostos, nos entendemos que nunha situación como esta o que hai é que incrementar o gasto público e ao mesmo tempo o gasto social, por eso esa implementación dos sectores productivos. E hai unha cuestión que tamén nos parece moi importante e que para Galiza é fundamental, o investimento en I+D+I, porque entendemos que isto é fundamental para sermos competitivos e poder poñer os nosos produtos no mercado internacional. Daí que parte dos obxectivos que temos no noso programa é defender que a financiación do Estado en I+D+I, polo tanto a transferencia a Galiza para poder desenvolver esas políticas adecuadamente, supere nos próximos anos o 1,5% do PIB. Onde o BNG tamén reclama investimentos por parte do Estado para as infraestructuras. Non sei que mapa xeográfico debuxan vostedes da situación actual das infraestructuras en Galicia e cales se lles fan imprescindibles para esta próxima legislatura. Bueno, efectivamente, ademais en infraestructuras temos que poñer distintos bloques, o ferroviario, o de estradas e tamén o de portos, por exemplo, non? E na cuestión ferroviaria, desde logo, é prioridade do Bloque Nacionalista Galego pular para que as infraestructuras que neste momento están avanzadas, e temos que decilo que é un pouco en grande medida polo papel que xogou o BNG nesta legislatura pasada, que implementou as partidas orzamentarias para que se puderan acelerar as obras e, polo tanto, que esas infraestructuras ferroviarias queden rematadas nos prazos previstos, pois é prioridade do BNG que nos próximos 4 anos se traballe nesa dirección, para que estas obras e poidamos, ademais, ter en Galiza tanto o tren alta velocidade eixo atlántico como da meseta nos plazos previstos e que isto non pase nun caso do ano 2011 e no outro caso do ano 2015. Pero tamén están as estradas, e nas estradas non só están aquelas que teñen un interés como a Cantábrica ou tamén como a 57 no que é a provincia de Pontevedra, sino que tamén está unha serie de infraestructuras de estradas que significan o melloramento da seguridade vial. Non só estamos a falar das grandes infraestructuras. Para o Bloque Nacionalista Galego é importantísimo a financiación para mellorar as nosas estradas, sobre todo aquelas que neste momento están tendo un importante índice de siniestralidade, non?
E no tema de portos, efectivamente, tamén vamos na mesma dirección. Hai dous portos, que o porto exterior da Coruña e o porto exterior de Ferrol, que necesitan evidentemente que se rematen as obras iniciadas, e no caso dos aeroportos, desde logo, o temos clarísimo, entre outras cousas, inevitablemente, como diputada de Pontevedra e ademais cidadana de Vigo, ¿no? Pois hai unha cousa fundamental que teño que salientar, que o plan director do Porto de Vigo foi defendido polo Bloque Nacionalista Galego cando gobernábamos en Vigo, de tal xeito que se fixo posible que existira, e despois tuvemos que ser no Congreso quenes instáramos a este goberno actual a que o desenvolvera, e foi a insistencia da nosa organización política que fixo que ese porto, ou ese aeroporto, mellor dito, neste momento este a facer unhas obras que evidentemente desenvolven o plan director que falaba antes. Pero sí que temos claro que é importantísimo que o Bloque Nacionalista Galego este presente no Congreso na cuestión de infraestructuras, porque temos que garantir que nos próximos anos o Estado siga co mismo nivel de investimento destes últimos tres, e temos que garantir ademais que ese 8% que conseguimos neste último ano de investimentos en Galiza do total do investimento do Goberno no Estado se manteña nos próximos anos, sobre todo porque o Estado ten que pagarlle a Galiza a débeda histórica que foi acumulándose a través dos anos, non? O último dos bloques que imos tratar é o de políticas sociais e liberdades públicas. A mí non me gustaría deixar de tocar o tema da vivenda, especialmente sensible nesta legislatura, non? Sí, o tema da vivenda hai unha cousa que desde o noso punto de vista está clarísima, non? E que as competencias da xestión da vivenda son da Xunta de Galiza. Por lo tanto, nós o que vamos a defender no Congreso dos Deputados é que se respeten esas competencias, pero non só en materia de vivenda, sino en todo tipo de política social, porque son competencias do Goberno galego. Nesa dirección, e entronca un pouco tamén con a política económica, nos entendemos que desde a administración pública hai que potenciar a vivenda protexida e tamén a vivenda de protección de promoción pública, e en ese sentido entendemos que o Estado ten que garantir a financiación, que o Estado ten que garantir a coordinación das políticas de vivenda para que estas se optimicen, non ten que entrar en competencia con en este caso o Goberno galego. Pero en política social tamén hai outras moitas cuestións que nos, temos muitísimo interese en defender, porque pensamos que son fundamentais para a sociedade galega e o benestar de todas e todos os galegos, non? Está o incremento da financiación da sanidade. Galiza necesita un pulo nesa financiación, e tamén está a financiación dos servicios sociais para diferentes políticas, tanto a atención á dependencia como as políticas de integración social, etcétera. E tamén unha cuestión importante que ten a Xunta en marcha, que é unha pensión adicional ou unha paga adicional para equilibrar as baixas pensións que existen en Galiza, que están por debaixo da media do Estado. En ese sentido, nos entendemos que tamén, que aínda que parezca redundante, existe unha débeda histórica do Estado con Galiza que comenzou a pagarse nesta última legislatura, pois con 60 millóns adicionais á sanidade e un convenio con vicepresidencia de 91 millóns de euros para mellorar as infraestructuras de atención a maiores e centros de día, pero que é insuficiente, e isto é posible porque é necesario que nesa financiación se teñan en conta criterios sempre defendidos polo nacionalismo, como a dispersión da poboación ou o avellantamento desta poboación, e estes criterios son os que fixeron posible eses incrementos adicionais, e o que teñen que facer posible que o Estado financie adecuadamente estas políticas e, polo tanto, financie adecuadamente a Galiza. Quédanos aproximadamente uns 40 segundos de entrevista, un tempo que me gustaría que aproveitase para dar unha última mensaxe, para facer a modo de peche por que quere o voto dos pontevedreses. Bueno, evidentemente o voto dos pontevedreses o queremos porque estamos convencidos que traballamos por Pontevedra nesta legislatura pasada, donde foi posible conseguir moitos beneficios. Queremos seguir traballando por Pontevedra e, sobre todo, queremos seguir garantindo que o Goberno do Estado mire para Galicia e para Pontevedra ao mismo nivel que mira para Cataluña e Euskadi. Moi ben, Olaya Fernández Dávila, candidata número 1 do Bloque Nacionalista Galego pola provincia de Pontevedra. Moitas grazas por vir ata aquí a entrevista. Gracias a vostede. E como lles dicimos a todos, moi boa sorte o día 9. Moitas grazas. Ata logo. Ata logo.